volvemos con Raquel Pérez para coñecer máis do caso de Ana, quen estivo afogada polas débedas e que saíu adiante grazas á lei da segunda oportunidade. Raquel, en que consiste exactamente esta lei? Porque seguro que hai moita xente que lle pode interesar. Efectivamente, a idea de que hoxe estemos aquí, a idea de que Ana faga público a súa historia e que Ángel nos bote unha man é precisamente tentar axudar a calquera persoa que este nunha situación semellante. Entonces, se vos parece, facemos un pouquiño de memoria. Ana, ti por unhas débedas que contrae o teu exmarido, tes que facer ti fronte a elas e chegas a unha suma de canto? Canto chegas a deber? 140.000 euros que non había forma de pagar. Claro, 140.000 euros a pesar de que ti desfaste incluso de parte do teu patrimonio que vendes. Contanos que chegaches a facer por intentar sufragar de algún xeito esas débedas. Bueno, eu vendín todo o que tiña, todo o que tiña. Non conseguía reflotar porque o que un día eran 10.000, o outro día eran 15.000. Todo isto xa pasa, cando pasa o xuzgado, pasa evidentemente con costas que hai que afrontar. Todo este tipo de cousas fan crecer todo ese volumen. E ao final o que me quedou pois foron os 140.000 euros que baixo ningún concepto podía pagalos. Claro, a ti isto chegache a afectar a saúde porque que non podo eu imaginar como chega a sentirse un por dentro ante esta situación. Ti fagabas de sentirte un pouco afogada incluso. Totalmente, tan mal, que de feito tuven que coller unha incapacidade laboral para toda a profesión, que me concedeu a Seguridade Social, pero de primeira xa. E con ela seguín tirando. Bueno, gracias a Dios ahora é o que teño, vivo ben con elo. E por qué? Porque en un momento determinado deixei todo o meu pensamento interno e dixen, isto teño que poñer en mans de quen obxectivamente me pouda aconsejar. E entonces foi cando viñen a Coaga a ver a Ángel. Ángel, claro, nos coñecimos a historia de Ana, unha muller que ten que facer fronte ás débedas que, bueno, pois lle son contraídas, aínda que ela non sexa como quen día culpable delas, unha cifra moi alta, pero non sabemos exactamente se ela é o prototipo de caso de persoa que pode acceder a esta lei de segunda oportunidade ou quen realmente pode acceder a ela? Que requisitos hai que ter? Bueno, vamos a ver, a xente que se acolle ten un perfil moi variado. É dicir, o caso de Ana é un caso pois derivado dunha separación pois máis ou menos traumática, unha pérdida de emprego, pero despois hai moita casuística distinta. É dicir, hai xente que se acolle por sobreendeudamento, outra xente pois que fracasa nunha iniciativa empresarial, pois problemas de pérdida de emprego, situacións sobrevenidas persoais como poden ser enfermidades ou accidentes, situacións como a do COVID, dependencias, é dicir, hai un abanico amplísimo de casos e de casuística. En canto aos requisitos que me preguntabas, os requisitos, bueno, non son moi difíciles de cumplir, pero tamén é verdad, non todos os casos poden ser obxecto de exoneración. O segundo requisitos fundamentais é non haberse acollido antes, ten que ser a primeira vez, non ter antecedentes penales, e, bueno, determinados requisitos que hai que ver caso por caso. Claro, isto comezou o teu trato con Ángel e este proceso xudicial a finais de 2021. Agora podemos decir que estás libre desa débeda, aínda que, bueno, pois o proceso sempre a xustiza pois é máis menos longa. Como te atopas agora? Porque que iso, pasamos de 140.000 euros a estar liberada completamente. Estou nun momento moi dulce, perdón, porque ademais de estar liberada de isto, podo ter cartos na miña conta sin que nadie nos veña a embargar, sin que nadie veña a retirarmos,
un momento pois que eu xa podo tomar iniciativas como intentar comprar un piso, criar a miña neta, cousas da vida normal. Claro, porque ti, durante este proceso, durante todas as débedas que tiveches que facer fronte, chegaches a ter a conta cero, a nómina embargada, bueno, unha serie de complicacións que o teu día a día entendo sería moi duro. Nómina embargada, conta embargada, ir a retirar do caixeiro e ver 0 euros, non poder comprar unha barra de pan. Agora volveuche o sorriso. Bueno, cando vai ao dentista volverame máis. A saúde afectou nese momento, pero agora polo menos vemos que está recuperando ánimo e que de seguro vai a ser con moito máis pulo a partir de agora, grazas á axuda de Ángel e a esta lei a que nos hoxe quixemos dar voz, compañeiros. Xa sabedes, se alguén, eso creo que era o que queríades transmitir, non, Ana? Que se hai alguén que se atope nunha situación semellante, que acoda a calquer letrado que lle poida botar unha man para ver se está neses casos. Que non intenten el por si mismo facelo, porque o que vai facer é unha madella que despois va a ser moito máis difícil. Que no primeiro momento que se vexa desconcertado por todo o que ten diante, faga unha chamada a un letrado. En este caso, eu teño que recomendar a Ángel, por supuesto, obxectivamente, el vai a ter as pautas para que esa persoa faga as cousas debidamente. E sae adiante. Pois de verdade, gracias, Ana, por ser valente e contarnos a túa historia. Gracias, Ángel, por guiarnos un pouquiño nesta lei. Agardamos ser de axuda a calquera persoa que nos estea vendo agora mesmo. Moitísimas grazas, Raquel, a Ana e a Ángel tamén. Mandamos unha aperta ben grande e daba gusto escoitala como volvía a decir que volvo a ter unha vida normal, pero claro, iso ven despois de pasar todo un inferno. E haberá moitísima xente que necesite axuda. Ela foi valente para pedila. Bueno, hai moita xente que o mellor descoñece, non? Este tipo de axuda, o da lei da segunda oportunidade, en que casos un se pode... Claro, pero el problema es que para que esta señora inicie ese proceso necesita tener dinero, porque es abogado y hay que pagarle. O mellor beneficio, ¿no? No. ¿No? No. De hecho, hay estas empresas que se dedican a esto y tú tienes que empezar por pagar, con lo cual es un mal comienzo. Bueno, non en todos os casos. Hai moitas asociacións de consumidores, nas bueno, que podes facer lo que quería, que teñen un servizo diferentes letrados, hai xente que axuda e que asesoran isto. Lo que quería yo decir es que a lo mejor el gobierno tendría que intervenir un poco en esto y mirar por esas personas que están realmente pasándolo mal y tener ese servicio sin tener que buscarse la vida, porque no tienen información. Y en algunos casos no tienen dinero para hacer frente a ese inicio de litigio. Pero creo que precisamente por iso decía Ana que si alguén está nesta situación, que non intente enfrentarse ela soa, esa persoa soa, e que busque axuda, que eso é importante. E asesoramento, non? Porque ás veces non sabemos moito por onde tirar